Como debe ser. E por outro lado, non se lle pasou pola cabeza a de ir metendo o seu fillo na corte para calarlle unha praza de doutor. Para falarlle a verdade, meu querido amigo, a profesión do meu fillo e do meu difunto marido non campa moi ben entre a xente tan sonada. Eu sempre defino máis lei a un público máis normal que a calquera conde ou marqués. Porque esta xente das altas esferas ainda non vense con un chisquiño malo, xa están exigindo un médico especial. ¡Qué barbaridade! Desde logo a xente ten ganas de amolar. Pretender que ascure un médico. Pero se os médicos non son para esa muller, ela receita de cobre, agora está outra historia. Naturalmente. Pois non sabía, pero fágame o favor. Se vostede é tan amable e non tiñamos gaña ninguna de coñecer obra tan impertinente. Impertinente, eu coido que todos folgamos con ela, se tenes problema. Pois saiba, señor, que as patadas non lle campan máis que os pasos. Ai, ben xa, miña muller, miña preciosa. Téñote por avisar. Agora mismo cando marchabas, pasei pola habitación de tua filla Angélica. É a que non sabes o que vin. Que biches, amor? A tua filla con un home. E cando me viu, liscou pola escalera para arriba, a todo meter. A miña filla como? E sabes quen estaba cando era? A Luisiña. Too
Pero, Macarta, veño loco. A que valía isto? Sempre hablando, sempre con porco que as súas negativas. Este rato, con mocos, con todo, era un porco. A mãe sempre facía o peor que podía haber era ele. Sempre nos tuvo hasta non sei donde. Así que non nos deixaba vivir. Esa sí que é un responsa de mes embargadas. Ti, dixécheme que nadie se había enterado de que o señor morrera. Pues ninguén, señora. Pois entón agora imos facer unha cousa. Imos leválo para a súa cama, como quen que está dormindo. De momento non lle vamos a dicir nada a ninguén, non nos convén, porque ele ten uns papeles, uns documentos que me fan moita falta. Uns pagarés que me prometeran, porque despois de aturalo durante tantos anos, agora tamén cumpre que eu gozo un pouco a conta dos seus partes, non che parece, Toñino? Ai, María. Que testo, niña, que che pasa? O seu pai me chora, señorita. Morreu, señora Arnau. Que morreu o meu pai? Sí, mira, que morreu. Ai, que desgraza. Ui, pero no corazón non me mancaba tanto. Só faltaba isto, que perdera meu pai. Él era que eu tiña nesta vida. E morreu sen que me puidera reconciliar con él. Que vai ser agora de mí? Angélica? Angélica, ¿qué te sucede? ¿Qué pasa? Que morreu o meu pai, Niato. Morreu o que máis quería. Deixouno. Qué desgracia. Que malas sombras nos andan a noso arredor. Malas sombras. Xusto agora que viña a pedirle polo ben que el máis quisera que me concedese a tua man en matrimonio. Carareando. Non digas nada. Xa non debemos acordar matrimonio ningún. Ai, meu pai, queridinho. Antes o puxemos tus deseos.